de abril, que pasaron máis de 3 meses e que non houve resposta. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas gracias pola súa brevidade e concisión. Señor Laje, efectivamente non sinalei que é unha pregunta reconvertida de obrigado inclusión nesta orde do día. Por lo tanto, para darlle resposta, as preguntas están escritas, son concisas. Ten a palabra o señor Bonet. Moitas gracias, señor presidente. Bos días, señores diputados. Efectivamente, unha pregunta feita por escrito que a contestamos, non sei que pasou, porque en el trámite de vir para aquí e tal, al final se reconverteu en unha pregunta oral. En relación con el parque empresarial de Eiroa, pouco podemos decir. Señor diputado, ten vostede o turno de réplica. Gracias, señor presidente. Señor director xeral, o día 15 de abril, o alcalde da Baña, do Partido Popular, entrevistábase co presidente da Xunta de Galicia e decía que se entrevistaba, entre outras cuestións, segundo a conta a prensa local e comarcal, para desbloquear a urbanización do polígono industrial de Eiroa. Concretamente, se fala dun acordo entre o Concello e a Consellería respectiva. Podemos aludir en diferentes ocasións, se ten falado en meses pasados a esta cuestión concreta, e non sei se o que nos está dicindo que a Xunta de Galicia non ten nada que ver con este polígono industrial. Se iso é así, me gustaría que quedara suficientemente claro. Vostede dice que é un parque de iniciativa municipal e privada. Coñezo que é un dos impulsores e ese non é o problema do Grupo Socialista, que en todo caso apoia e avala que se fan actuacións precisamente para dinamizar a nosa economía e para fomentar precisamente a implantación de empresas. Vostede dice que está pendiente de informes. Si pode decir cales son os informes dos que está pendente este polígono industrial, pois estaría ben sabelo. Estaría ben saber si o Goberno galego conta con algunha partida económica, que é a nosa segunda pregunta, para este proxecto. É dicir, si se están facendo algún tipo de actuación ao redor deste proxecto e, polo tanto, se hai algún tipo de acordo entre a Xunta de Galicia e o Concello para a urbanización do polígono industrial de Eiroa, ou se pola contra é unha cuestión que atinse única e exclusivamente a particulares e que sigue o que é a tramitación lóxica e normal aténdose á legislación vixente. O proxecto de sectorización do polígono industrial de Eiroa pois foi rexeitado polo propio goberno municipal no mes de xullo de 2009 e foi solicitado a instancias do Grupo Socialista, que pedía precisamente que se agilizara este proxecto. Pero a sorpresa está en torno ao papel da Xunta de Galicia. Se vostede dice que non ten nada que ver, pois a verdade é que estamos diante dun verdadeiro expediente X, porque vostede entonces dice descoñecer as actuacións que está celebrando, que está realizando agora mesmo a Xunta de Galicia nese concello e nos terreos que a priori están adicados a polígono industrial. É que a verdade podíamos traer aquí o debate que se suscitaba nos pasados días sobre o Parlamento alemán, sobre o Bundestag, sobre a utilización das novas tecnoloxías. E a verdade é que hoxe o mellor podíamos proxectar as actuacións que está facendo a Xunta de Galicia e poñer a máis de un colorado. Eu non sei se é que o mellor as empresas se dedican a facer actuacións e o goberno galego non sabe nada, e o mellor é que hai alguén que está actuando en nome da Xunta de Galicia e o goberno descoñece. Pode pasar. Pode pasar. En todo caso, eu creo que aquí o prioritario é saber se a Xunta de Galicia está implicada para favorecer o desenvolvemento das actuacións correspondentes neste polígono industrial. E se hai unha partida económica que se vai a destinar ao efecto. Porque o alcalde da Baña dice que se reúne co presidente da Xunta para desbloquear o polígono industrial de Eiroa. E, a ver como yo digo, non o dice o Grupo Socialista, recolle nos medios de comunicación
o 14 de abril, el alcalde Bañés aborda hoy con Núñez Feijóo el desbloqueo del polígono industrial de Iroga. E vostede pasaba por aquí, debeu de pasar como que a resposta, que se perdeu polo camiño, entre a Plaza do Obradoiro e o Hórreo. Bueno, pois quedaría na Plaza de Galicia. En todo caso, señor Bonet, eu o que lle pido é que, se é certo o que está dicindo, vostede será consciente de que estamos diante dunha situación que non se resolve dicindo unha cousa e a contraria, que é moi propio destos tempos, non? De poder decir unha cousa e a contraria, nesa denominada doctrina manquiña na que determinados responsables políticos dicen unha cousa e tamén a contraria. Remato, señor presidente, señor director xeral, que seguramente se esa fruto da imaginación dos veciños da Baña, non se pode entender de outro xeito, que se estean facendo actuacións, dicen que en nome da Xunta de Galicia, ao mellor é que tampouco é certo, e polo tanto, bueno, vostede nos contará se a Xunta está facendo algo ou non. En todo caso, quero que quede ben claro a aposta dos socialistas galegos e dos socialistas da Baña, precisamente para favorecer que neste Concello se leve adiante un polígono industrial. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Laje. Señor Bonet. Peche. Bueno, en principio, vuelvo a insistir, es un parque privado. La mayoría de los terrenos son propiedad del ayuntamiento y el resto son de un grupo de empresarios que está encabezado por el señor José Luis Liñares Louzao. Que la Xunta está haciendo gestiones, pues lógicamente la tramitación de todo plan sectorial y tal tiene que pasar por la Xunta, pero no precisamente ni por el Instituto, ni por Sestur, ni por ninguno de los órganos que tenemos nosotros. En cuanto si hay alguna partida, pues lógicamente el Instituto no tiene ninguna partida para este parque, ni tiene ninguna partida para ningún parque empresarial. Por el momento al Instituto non se dirigieron para facer este trámite. Nada máis. Está claro. Moitas gracias, señor Bonet.